Boa xente, hoxe estou aquí para explicar o novo Centro de Emprendemento, Dinamización Empresarial e Espazo Coworking inaugurado o pasado 18 de decembro polo Concello. A idea foi elaborada íntegramente polo anterior goberno BNG-PSOE, junto coa adquisición e rehabilitación do edificio. Mais foi durante o actual goberno onde finalmente se inaugurou este espazo. Situado no segundo e terceiro andar da Seguridade Social na Praza Maior, ofrece o uso dunha serie de espazos, recursos e formación para axudar as empresas a prosperar e os emprendedores a pôr en marcha os seus proxectos empresariais. As tarifas que se estableceron polo seu uso son as seguintes. Dende PEC, votamos a favor desta ordenanza de usos e prezos, mas votamos en falla que non se contemple a opción de dar espazos gratuitos a entidades do noso concello tan importantes como as seguintes: asociacións sen ánimo de lucro, asociacións veciñais, culturais ou musicais, empresas de economía social como cooperativas, traídas de augas ou comunidades de monte. Por último, clubes ou asociacións deportivas que non teñen un espazo para reunións. Ademais, para nós, é importante que este espazo favoreza o modelo alternativo, local e cooperativo que defendemos frente a ese capitalismo voraz. Por este motivo, esperamos que este servizo non termine concesionado en mans dunha empresa privada recaudando os prezos públicos asinados. Esta situación privatizada non sería unha novidade no noso concello. Por iso, dende PEC, estamos totalmente en contra deste modelo. Nós priorizamos a xestión municipal. Un saúdo e vémonos na próxima.